Bos días a todos, amigos, dende o meu recuncho de Trevinca. Hoxe, para min é o día máis emocionante e máis difícil de todos dende que din comenzo a este espazo das madrugadas. Desde este maravilloso lugar donde o universo me permite vivir. Hoxe corresponde a quenda a Avelino Jácome. Todos sabemos quen é Avelino. Escritor, poeta, editor, excelente gestor. Avelino é a alma mater do noso movimento cultural Nós, a xente do redor. Avelino é o compañeiro, o amor da entrañable Bertiña. Pero é que Avelino é o meu amigo. É moito máis que meu amigo. Avelino é meu irmán. Por iso hoxe é unha madrugada tan maravillosamente difícil, pois teño que recitar un poema que Avelino adícame no número 21 da nosa revista, que, como sabedes, foi homenaxe á miña compañeira de vida Carmen. Agardo que as vaguas que xa esvaran polas miñas fázulas permítanme poñer voz ás verbas que Avelino co título Mirando ao ceo escribiu para min. Mirando ao ceo, para Paco Ascón, amigo conforme ao meu corazón. Amanece un novo día para esquecer outras penas. Se onte a trestura fería, hoxe alumean as estrelas. Entre as nubes agochados van os soños esperados, as historias xa vividas, as cancións que tanto amamos. Rube entre as árbores o cuco apega a rabilonga a voar, mentres o moucho en soño mudo segue a noite a soñar. As margaritas escoitan, o vento comeza a falar. Todo se crea de novo, todo volve a espertar. Grazas, querido amigo Avelino, apertas fortes.